O Centro Comercial As Cancelas celebra o seu cuarto aniversario con moitos eventos e moita festa, ca actuación de Os da Baixo, cos bolechas, co monólogo do Xosé Antonio Touriñán, co Precio Xusto presentado por eu mismo e ca pista de xeo durante todos estes días que se celebra este evento do cuarto aniversario do Centro Comercial As Cancelas. Que é outra cousa que teñen tamén os borrachos que che contan varias veces as mesmas cousas porque eles teñen que nunca che as contaron. Que viu o lobo na cama e pensou que era súa abuela. Non dudou, con que obxecto vos toca xogar a vos. 5,20 €. Temos, por exemplo, un xamón ibérico de bellota, temos unha bicicleta de montaña, temos unha televisión LG 49 pulgadas. Sei o que pensas tú que vale o escaparate? Pues aquí estamos con Cintia, que é a ganadora do escaparate final do Precio Xusto. Cintia, que eres de Rois, non? E que facías hoxe aquí nas Cancelas? A que viñeras? Nada, venía a probar suerte en el concurso y al final... E ao final levou o escaparate final todo, de todo o que había no escaparate final, desos 2.995 € que había, de todo o que vixe tú, que é o que máis ilusión che fai de todo o que había no escaparate? El ordenador, por ejemplo, y la tele. Había un ordenador, unha televisión... Sí, son las dos cosas así que más me gustaron. Bueno, la PlayStation tamén. En que momento, ou non, en que momento pensache xa que tiñas ganado, ou non biche ganado? No lo vi ganado. Dije, seguramente ponga el siguiente 9. E que che dixeron teus pais? Porque os vin antes por aí e estaban seguindo teus pais o concurso. Que che dixeron teus pais? Ah, nada, que enhorabuena. Es que no me dio tiempo ni hablar con ellos, casi. Me mandaron... Casi no me dio tiempo hablar con ellos. E todo o que ganache vai ser para ti ou vais a repartir con alguén? A ver, le daré a los amigos, a mi hermano, a todos. Xa tes para facer os regalos todos os regalos de Papá Noel, todos os regalos de Rei? Todos. Pois noraboa, moitas gracias e encantado de darche este premio tan grande. Noraboa. Gracias.